lendo a Luisa Villalta sempre vai pasar algo. A literatura sempre é unha actividade política porque sempre é comunicación. E como sempre é comunicación, tende, quere, desexa conmover. E todo o que conmove transforma. Non sabemos de onde vimos, nin cara onde imos, pero sabemos que estamos nunha dimensión na que outro ser humano pode emocionarte. Arrastra algo dentro de ti, conmove, moviliza sempre algo dentro de ti. Tende a facer un zoom fora, a ter unha perspectiva aberta do que significa ser muller, do que significa ser galega, do que significa vivir no espazo-tempo que lle tocou finais do século XX, principios do século XXI. A cidade alta é o Gurugú, onde ela naceu, onde viviu, onde morreu, e a cidade alta é a cidade popular. Non pode ser máis actual, non pode ser máis moderna, non pode ser máis sensible o que está pasando, non? Nace na Coruña, no barrio de Salperra, no ano 1957. Vive unha infancia feliz compartida ca súa irmá Susana. Na casa, os pais líanlles e relatábanlles contos ás fillas. A Luisa gustaballe moito a ratiña presumida. Era unha gran observadora con memoria prodixiosa. Ela e súa irmá compartían dúas mascotas, dous apoconchos chamados Manolita e Conchita. A Luisa gustaballe moito patinar. A Luisa soubo habitar as marxes con naturalidade. Fixábase naquelas cousas que aos demais lles pasaban desapercibidas. Seu pai, xa dende neno, transmitiulle o gusto pola música. Levaba a espectáculos e actuacións musicais. Logo animaría a estudar no conservatorio. Xa de moza estudará no Instituto Eusebio da Garda da Coruña. Comeza os seus estudos no Conservatorio de Música da Coruña e ao tempo empeza a escribir animada por unha profesora do instituto que descubriu nela esa habilidade. Tocaba o violín con moita paixón, era moi constante e disciplinada. Cando rematou os estudos no instituto, mudase a Compostela onde estuda filología hispánica, subsección de galego portugués. Andei por Santiago pisando estrelas en Madrid. Compatibiliza os estudos filolóxicos con musicais no conservatorio. En 1983 remata os estudos musicais e consegue o título superior en violín. Formou parte como violinista de Orquestra de Santiago, Xofra Orquestra de Galicia. Cultiva o xénero teatral, escribe obras de teatro. Nunha delas trata o tema del enfrontamento entre a realidade e a fama. Casou co tamén músico e poeta Paulino Pereiro. Con ele e outros amigos creou un grupo musical escaldo. Antes de apagar a foi o sol, pensaba. Vivir e deambular, crear espacios. Sofrendo críticos con realidade se pode ter coñecemento dela e incluso modificar. Tiña un carácter de serio, está aí, vía moito. Ademais da música e da filoloxía, que foron a súa paixón, gustaballe defender causas como esta. A igualdade e os dereitos das mulleres, contraria á contaminación e as trampas na que nos fai caer o falso progreso. A educación pública, a lingua galega, denunciou a pobreza e a explotación laboral. Condenou guerras como a de Irak ou o conflito palestino. Manifestouse contra o desastre ecolóxico do Prestige. Foi un activo social cheo de enerxía. En 1988 aproba as oposicións como profesora de Lingua e Literatura Galega. Traballou en Saba, sempre cerca da súa Coruña, na que vivía. Vivía a educación como unha ferramenta necesaria para fomentar a igualdade entre persoas. As palabras son voz, tamén memoria. As letras teñen que ser ideas. As armas han de ser as palabras. A importancia do sentido da gratitude e da amizade é o tema de moitos dos seus versos. Na súa novela, Telechogos, os xogadores son os protagonistas da reacción. O xogo é o propio amor. Escribe poesía en clave musical, poden vai contaxear a vieja. Luís escribía moito, escribía todos os días. Repasaba, reía, revisaba e escribía os seus textos. Sinto de placer escribir, sabendo que escribo para que non lee. Somos emigrantes sen necesidade de movernos. Se fuximos do noso propio idioma. Luisa crava os pés na súa Coruña. Cidade tatuada na pétrea pel do mar. Era moi interesante a súa linguaxe gestual que sempre deixaba pegada en que a contemplaba. Debilidade, porque non son un soldado nin suicida. Confeso que son débil. Os versos, as luces tenues de verdade.
A beira mesmo dos meus ollos, a soidade tende un mar. Esos son eu, subindo unha e outra vez as escadas dun mundo posible. Se vivese, non sería ya violencia contra a muller, non escaparía este tema da súa pluma. Era un volcán de pel de serea. Era a crónica sensible xeral da Alta Coruña e levou a esta xeral a categoría literaria. Aí foi un obelisco como a da antiga Roma, un lugar emblemático da cidade que recorda a historia. Foi construída en 1895. A esta emblemática columna presidida por un reloxo dedicoulle Luisa Villalta este poema en forma de obelisco. É un sitio que teñen os coruñeses para as súas quedadas. A túa estatura estaba escrito no proxecto da cidade compacta. Os edificios medran cada día, falta programar aínda os máis altos de todos. Por cima, sen medida visível, as antenas atentas prolongan o vacío, até algúns centros afastados dispersos polas rúas de algúns outros continentes. Por aquí pasa decote cos viandantes puntuais, mostrando ríos a hora de cada anseo o obelisco interior. Imos ler un poema que lle dedica a súa amiga Cristina Asensio, titúlase Atreceder el sur. E empeza así: dicir Luisa é dicir son que soa sempre, ata o infinito son dos sons. En alternancia, son do vento, do mar, a mesma esencia, interpretada nun trazo de unha oferta grosa, non futuro de nostalgia. Violins, violas, violonchelos, homoxeneidade fluida, consultes e oberturas orquestrais, recendo a música coa danza escolar. E palabras e palabras e palabras. Luisa co sal do mar. Aderezaches cancións que resoarán coa bravura salgada das ondas, esfiañándose polas noches e escumando os versos que deslizan polos pentagramas. Noite e día, un dos mundos, tecendo con voz vibrante, limpado por o século, un son certeiro e repetido, no ritmo cósmico das mareas. Luisa, neste infre soberbio, diríxome nadando aqueles hombres, sólidos e longos, da xeración compartida, dun tempo vivo, brioso, de adagios ou alegres encenados. Chego a perder a memoria, esvelgan a última das horas. E cerro os ollos, escoito por fin o silencio, que se cobre de cor branca. A noite do 5 de marzo de 2004 atopouse mal. Levaba un par de xornadas cansa. Sentía febre e doíalle moito a cabeza. Deitouse con malestar. A sombra da meningite pairaba na noite. Faleceu esa mesma madrugada con 47 anos.